Comeza a tempada en Recuncho Gamer. Estou berrando como oso. Que tal, como andades? Comezamos hoxe temporada no Recuncho Gamer, temporada número 4. Hoxe temos un pouco escaleta das cousiñas que imos facer este curso, que temos aí unha serie de ideas, que cousas que se manteñen, cousas novas que imos probar, cousas que tiñamos que imos darlle unha voltiña. Imos ir polo máis sinxelo de momento, que sería o tema podcast. Neste caso, cero novidades, no que ven sendo horario máis, vai seguir sendo os martes ás 10 da noite, co mesmo equipo de momento que estaba no pasado. Non descartemos que vayamos ao mercado de fichas en algún momento, igual entre algún recambio máis para unha cousinha máis, pero en principio imos ir ca a mesma xente que estábamos ano pasado, entre eles Amil, que anda por aí polo chat, John Amil, tamén Sara Gurdiel, Lara, Rita C e Ángela Triana, servidor que vos está falando agora. Pois seguiremos con un pouco ca mesma idea de cada programa unha temática. Ben pode ser un xogo, ben pode ser pois unha temática como por exemplo fases de auga. Este ano xa vos aviso que creo que vai haber un especial de xogos que teñen momento para pescar. A verdade é que estamos bastante contentos co resultado que deu o podcast ano pasado, porque sendo un formato relativamente longo como é un podcast, pois bastante xente pasou por ali. Que isto é un clásico que estamos facendo, cada vez que comeza a tempada comezamos con número da tempada marca o tema. Entón mañá imos falar de cuartas partes de videoxogos. Podcast máis ou menos sobre unha hora, principalmente para escoitar, en la que tamén pois con ese apoio un pouco visual para unha veces que se pode explicar máis rápido, pois vendo unha imaxe que demais. Iso, mañá cuartas partes, e xa o seguinte a semana que ven van ser xogos de terror, que vai ser a primeira vez que temos o podcast a temporada xa comezada antes desta época de Halloween e estas cousas. Pois xa así, xa aproveitamos e facemos por fin un podcast falando de xogos de terror ou temáticas de terror, momentos de terror en videoxogos. Isto xa sabedes que aquí cada unha das colaboradoras pois trae o tema que pode. Temos outro podcast que xa sabedes que é o Outeiro Verde. Este ano estamos aí en conversacións de darlle unha volta. O ano pasado probamos un pouco o formato de facelo en Twitch e despois volcalo a YouTube como o resto. Este ano creo que o último que falamos foi un pouco de facer episodios grabados, pero un pouco como xa temos a posibilidade de facelo físicamente xuntos, pois intentar darlle unha vantaxe a iso, que sexa un pouco unha cousa máis dinámica e, bueno, dándolle unha volta para que tampouco sexa xente falando aquí en videochamada como é o podcast. Tamén porque se diferencia un pouco cada cousiña. Entón, quedámonos no Sonic Adventure 2, así que nos tocará seguramente estamos aí entre Sonic Heroes ou Sonic Advance da Game Boy Advance, como o propio nome do xogo indica. Así que por aí seguiremos, e xa sabedes, en cada capítulo Outeiro Verde pois falamos dun xogo ou dunha serie de xogos que están relacionadas. E imos agora con outra das novidades, porque xa o di un refrán, como decía a campaña promocional do Sonic 3, non hai Sonic 2 en Sonic 3, non entendi moi ben esa campaña, pero imos ir este ano cun terceiro podcast. En este caso un micropodcast, chamamos así, vai ser un micropodcast diario, de luns a venres ou de segunda a sexta, según como prefirades, que empezaremos este xoves. Despois a semana que ven xa de luns a venres. Entón, cal é o concepto deste micropodcast? Que durará entre 6 e 10 minutos. A miña idea era que durara 6, fixemos o primeiro, quedou en 10. Pois nada, imos xogar por aí. Pois falar en cada programa dun xogo, hai como unha especie de pílula na que falaremos dos distintos xogos que se nos ocorren, non só que se me ocorre a mí, senón tamén cos colaboradores que temos no podcast regular do Recuncho Gamer, e tamén falaremos con diversa xente pois do sector do videoxogo principalmente, ou tamén de outros ámbitos, para que nos fale un poquinho do seu xogo favorito, e tamén pois nos intentaremos acabar de contextualizalo, acabar de dar toda a información sobre ese xogo, cando sai e demais. Pois eso, nunha especie de pequeno fragmento de 6-10 minutos, pois mira, que vos vai igual ben para escoitar así unha cousa rapidiña no bus mentras ides ao traballo ou que queirades, ou se non estás todos os días pendentes, pois para escoitar 4 ou 5 así seguidos, pois tedes así uns cantos tempiños. Se vos parece, imos escoitar nada, unha pequena intro de como sona, e a ver se... Un xogo que é un boss rush, un desfile de 16 xefes e que se dirixiu nunha das obras cumio no apartado artístico e conceptual no mundo dos videoxogos. Saúdos a Iago Gordillo, hoxe comezamos un día un xogo, e hoxe subimos o lombo de agro para meternos nas terras prohibidas do Shadow of the Colossus. Pois
Pois nada, segue un pouco a idea este formato. Como o resto de podcast tamén estará en YouTube, aínda que neste o vexades acompañado de vídeo. A idea é que tampouco non todos van ter imaxe que vai acompañando audio. Este, máis ou menos, como tivemos un pouco máis de tempo para preparalo, pois sí que vai un poquinho máis así. Pero a idea é iso, botar uns entre 6 e 10 minutos falando dun xogo e tamén con apoiándose en máis xente que nos conte un pouco tamén a súa experiencia co xogo, algo tamén que nos pode contar máis, porque xa vos digo que non os que estamos facendo o recuncho non vamos ter xogado a todo o que imos comentar, pero para iso imos xuntarnos tamén de xente bonita e que nos diga. Estará o xoves estrea. Non sabemos se vai ser Shadow of Colossus capítulo 1, estou aí pendente de cosas de producción, pero en fin, será dos primeiros Shadow of Colossus. Como vos digo, en YouTube será isto que estedes vendo, en Spotify tamén, e logo tamén estará no resto de plataformas como iVoox e iTunes, e non sei en que outras vai aparecer, pero acabará aparecendo en máis sitios. En todo isto, que ás veces que nos vai levar? Pois que ás veces imos aproveitar tamén para falar de algún xogo do que teñamos algún gameplay, que como sabedes os que estiveches xa pendentes para ir por redes sociais, temos unha nova canle secundaria no YouTube que se chama Xogando no Recuncho, no que xa temos por aí 3 vídeos, como son o Shadow of Colossus, o Separate Ways e o DLC do Bowser's Fury. Perdón, o Bowser's Fury. Que a cala idea, pois tamén algún destes programas de podcast que fagamos, pois ter un gameplay acompañado saindo na canle secundaria, por se queredes pois velo con máis calma ou demais. De momento pois temos aquí xogos un pouco de duración, o Bowser's Fury pois hora e media máis ou menos, o resto están polas 5 horas. Xogos máis longos, pois eso xa nos leva a parte de Twitch, na que vos vou contar un pouco máis que imos facer en Twitch. Os luns vai ser un pouco día de barra libre, un pouco directo, variado. Hoxe, pois eso, presentación. A semana que ven coincide co terceiro aniversario de Recuncho Gamer. Recuncho Gamer fai 3 aniños o luns 23, o próximo luns. Así que tamén tenemos así unha cousa un pouco de momento de recordar algún vídeo que tivemos na canle, interesante e demais, e algunha cousa que se nos ocurra. Xa avisamos que estamos aí intentando ter un sorteo, estamos aí pillando uns cantos xoguiños e demais, así que atentos tanto no directo do próximo día, que cando lancemos este... vou chamar certame, porque non sei se vai ser sorteo ou concurso. De todas formas, @recunchogamer en redes sociais tamén, que o anunciaremos e seguramente se poda participar por aí directamente. Tamén faremos os luns varias seccións. Lembrades moitos que sedes máis clásicos aquí do Recuncho, que temos no YouTube iso de reaccionando a bandas sonoras, pois tamén o seguiremos facendo nestes directos do luns. Pois colleremos unhas cantas recomendacións ou peticións que nos fagades de bandas sonoras e reaccionaremos, intentaremos analizar musicalmente un pouco, pois, bueno, a chicha que teñen, por que sonan así, que razón teñen dentro do videoxogo que sonen desa maneira, ou que aportan ao videoxogo. Tamén teremos unha sección de pasar revista, na que iremos pillando pois números de revistas dos 90, dos 2000, pois intentamos facer un pouco unha foto dese mes no videoxogo a través de revistas. Principalmente vai ser do hobby consolas, nalgún número pois igual podemos ir a cousas máis específicas, como que sei, unha revista oficial de Dreamcast, a Playmania, de Nintendo, se alguén me pasa algunha, por favor. Pois nada, sería un pouco tamén iremos rotando os luns, pois facendo entre reaccións a bandas sonoras, isto das revistas e unha sección máis. E logo se hai tempo, na parte final, isto sería os luns pola tarde, empezando sobre as 7, pois indo ata as 10 máis ou menos da noite. Entón iso, tamén a primeira parte será un pouco así máis magazín, e logo a última parte dese directo dos luns pois intentaremos pillar un xogo que sexa relativamente breve para poder pasalo, pois eso, nunha hora. Estou pensando pois bastantes xogos de época 8-bit, 9-bit, 8-bit, 9-bit, 10-bit, 16-bit, algún arcade por aí. Pois será aí un momento no que intentemos repasar algunha delas. Tamén, algún destes luns iremos vendo tamén pois algún xogo que é doado pois xogar en multixogador, por exemplo, como facemos co Tetris 99, algunhas co Fall Guys, pois tamén intentaremos abrir partidas tamén para que vos sumedes e vos pille ben.
Estamos en modo Twitch. Os martes, o que xa vos dixemos, Recuncho Gamer Podcast. E logo o resto de días, pois imos ir un pouco segundo nos marca a semana. Seguramente case todos os sábados pola mañá faremos unha matinal tamén cun xogo un pouco máis longo. Igual ás veces pode ser un xogo que si que imos partindo durante todo o mes e xogamos os sábados pola mañá. Por exemplo, un RPG que nos leve 12-13 horas, pois ímolo pasando durante ese mes durante as mañás de sábado. Idea que se me ven, seguramente en xaneiro lle demos o Final Fantasy VII original, xa que vai sair o Final Fantasy VII Rebirth. Entón seguramente pois aproveitemos unha serie de directos só xogando ese xogo, que logo volcaremos a esta canle que tedes aquí, que a de xogando no Recuncho. Vos se tedes alguna pregunta por aí polo chat, falade, que eu estou aquí soltando un rollo non estou acostumado a falar tanto, que levo sen facer streamings pois moito. Isto, pois Twitch, un pouco xa pechado un pouco iso. Sería un pouco luns, día con varias seccións que iremos rotando. Martes podcast clásico. E despois algunha cousa especial. Por exemplo, se hai algún directo destos de Nintendo Direct total, imos intentar este ano estar máis pendentes de intentar cubrilos. Por exemplo, os Game Awards sí que nos interesa cubrilos, e algunha destas cousas, pois tamén estaremos pendentes diso. Imos ir a canle de Recuncho outra vez. Pois nada, este ano a verdade fomos crecendo pase niño e estamos nos 800 suscriptores. Unha cousa agora mesmo que estamos nun punto que logo imos entrar máis en detalle, que somos xa partner de YouTube, pero ainda non podemos monetizar, por exemplo, vía publicidade no YouTube. Que nos falta só? Chegar a 1000 suscriptores, porque suscriptores que neste caso non é unha cousa de pago, senón darle o botón, seguir ou, bueno, suscribirte e xa está. Entón, se chegamos a 1000, aí sí que xa podemos monetizar os anuncios, co cal, pois, bueno, ven un certo retorno que tamén sempre é benvido. A outro requisito que tiñamos que ter é ter máis de 4000 horas de reproducción nos últimos 12 meses. E a verdade é que pasamos en verán, pero con bastante marxe, estamos por encima de 5000. Co cal, nese aspecto moi guai, porque sobre todo polo tirón do podcast o último curso. Nese aspecto, pois chapó por vos tamén, por que vos guste a proposta e que estedes por aí coitando e reproducindo os podcasts. Neste caso, pois nada, quedaría un pouco darle un pulo aí no que ven sendo o número de suscriptores, que iso, se chegamos a 1000, pois perfecto. E imos facer un novo xénero, unha nova sección que seguramente se estree a semana que ven, esta ainda non, que consiste nun modo versus. Entón, por exemplo, poñernos a comparar dous xogos que poden estar relacionados en certa maneira. Pois compararlo pois en 5 categorías, pois gráficos, música, mecánica, xogabilidade, todo este tipo de cousas, e sacar un gañador deles. Así que o primeiro, seguramente, como a semana que ven, pois temos esa temática de arrepíos e demais, pois mira, House of the Dead entra moi ben, e imos co Time Crisis 2, que son dous xogos punteiros de disparos sobre as raíles con moble de pistola que tiñamos nas recreativas en finais dos 90. Así que esta será unha nova sección. Seguramente nesta nova sección vai caer o Super Mario Wonder e o Sonic Superstars. Para malleira que lle vai caer o Sonic Superstars, John, porque estou vendo as reviews e un pouco que estou vendo tal, e ten esa pinta, pero en fin, estará bonito compararlos, e tamén é unha maneira de analizar os dous en contexto. Tamén, pois, eu que sei, ocorreseme cousas como Aladdin de Super Nintendo contra Aladdin de Mega Drive. Así que, xa está, mandei no fora ca mirada. Outras cousas que seguimos facendo, que fixemos menos ano pasado, sea tops ou listaxes de cousas. O único que fixemos ano pasado creo que foi houve dous xogos nos que apareció un Twingo. Fixemos xogos que teñen disfraces para Androido, eso fixemos tamén ano pasado con Sara Gurgel. E estamos aí xa preparando, como sabes, no Mario Kart 8 están acabando xa a tanda de circuitos novos que van dar. E entón estamos a nada de que saian os 8 últimos. Entón vamos a facer unha clasificación dos 96 circuitos do Mario Kart, de peor a mellor. E outra das cousas que imos ter vai ser que xa tivemos nalgún momento no Recuncho tamén, pois, entrevistas con xente coñecida, famosa de distintos ámbitos, ou con xente que traballa no videoxogo. Pois o máis interesante é facelos xogando videoxogos e falando de cousas. Efectivamente vai Madrid no Mario Kart, creo que hai churros e cousas destas. Entón, imos tamén retomar as entrevistas, que esta tamén vai ser unha parte que pois nos vai levar un poquinho máis, porque ten unha xestión de intentar pois coincidir ca xente, ás veces temos que desplazarnos. Entón, esta vai ser unha parte que nos vai levar un pouco máis de esforzo, pero vamos a intentar por lo menos manter unha entrevista ao mes.
E podemos anunciar que este venres vai ser a primeira, que non é outra ni máis ni menos que Nuno de Grande Amore. Estará o venres na canle de YouTube no Recuncho Gamer. Así que estivemos con el xogando ao xogo que vedes aí na imaxe, que era o Trombone Champ, que era este xogo que empecé hoxe tocando aí o comezo, que se vos parece logo ainda lle tocamos outra. Pois nada, estivemos xa con el grabando entrevista, falando un pouco do novo disco que se chama Pau Pau. Tamén pois falando un poquinho da súa relación cos videoxogos, que a verdade, pois mira, vai falar un poquinho da súa relación cos xogos de mundo aberto. Tamén fala de Nintendo 64, que cando comezón efectivamente, deu momentos bastante trombantes, como di aí Capitán Gastón, a entrevista. E logo tamén, unha cousa que imos facer con todos os entrevistas que pasen, e imos poñerles un desafío nun xogo que ten que sacar un resultado. Vaise pasar unha fase dun xogo nun tempo. Pois ata aquí sería, digamos, a parte, vou chamar free to play. Vai ser todo free to play, pero imos meternos no mundo do pay to win de alguma maneira neste ano no Recuncho. Este ano imos meternos no mundo do Patreon.